Un recurso didáctico nace de unha idea. Unha idea que pretende a adquisición duns contidos curriculares ou competencias educativas. Para a elaboración destes recursos, temos a nosa disposición numerosas ferramentas. Eso sí, respetando as licenzas de autor no emprego de imaxes, vídeos ou textos. Segundo a complexidade dos recursos dixitais, podemos falar de obxetos básicos, que non teñen unha cobertura curricular específica, por exemplo, unha foto ou un vídeo. Os obxetos de aprendizaxe xa teñen en si mesmos unha función didáctica explícita e inclúen unha ou varias actividades e a súa avaliación, por exemplo, un libro en LIM, actividades en Ardora ou unha páxina web. Unha secuencia didáctica é un conxunto de obxetos dixitais secuenciados dun xeito coherente. Desenvolven unha subárea de coñecemento dun curso ou ciclo determinado, como por exemplo, unha unidade didáctica a partir de diferentes obxetos de aprendizaxe. Unha vez rematada a construción, chega a fase de darlle difusión, para que ese material o poidan empregar outros colegas da profesión. Existen uns repositorios de recursos dixitais para facer máis simple a búsqueda. Nestes repositorios atópanse centos de recursos que o profesor pode visualizar ou descargar. En Galiza o repositorio oficial é o Espazo Avalar, onde se aloxan materiais dixitais para alumnos de todos os niveis educativos. Para que a búsqueda destes recursos sexa concreta e eficaz, é importantísimo catalogalos. En España, emprégase o estándar LOMES. Cando se catalogan LOMES, engádense unhas etiquetas ao material dixital sobre uso didáctico, descripción xeral, técnica, metadatos ou dereitos de autor, entre outros. Agora que xa sabes como funciona isto, crea, comparte e colabora.